Moi boas, benvidos de novo a esta rolda de entrevistas cos alcaldes e alcaldesas da Costa da Morte nestes martes e xoves nos directos de QPC, tomando café ás 3 da tarde. Unha rolda que pretende ir facendo unha ollada ao futuro inmediato para ver como os concellos poden axudarnos a sair desta crise derivada da pandemia do COVID-19. Hoxe falamos con Lolo Muiño, alcalde de Zas de 2007, con algún que outro problema técnico típico do rural costeiro, pero bueno, esperemos que vaya todo correcto. Bueno, primeiramente, Lolo, gracias por estar aquí con nós. Nada, hombre, é un placer, como sempre, xa sabes. Estás estes días ben atarefado con entrevistas por todos lados, pero bueno, primeiro, como levaches o confinamento? Tocouche traballar desde casa, tiveches que andar por aí a pé de rúa? Non, estivemos máis ben a pé de rúa. Os funcionarios só iban a traballar un cada día, quero dicir, atender o teléfono, e nós tiñamos a porta pechada, pero estábamos dentro. Eu estaba dentro de 9 a 2 sempre, non? Entón, bueno, pois sí que estabas bastante atarefado, porque, bueno, a xente, o primer sitio que chamaba bueno, para resolver as súas dúbidas, pois desde se podían implantar patacas hasta certificados de empadronamento, bueno, pois sempre os seguimos traballando desde dentro e, bueno, a diferencia de outros, nós si, digamos que fixemos con asistencia in situ, chamaban ao timbre e atendíamos abaixo, pero, bueno, solucionamos os seus problemas, seguimos dando licencias igual, certificados de empadronamento, bueno, seguimos igual con toda a burocracia do propio Concello, non se paraliza. A ver se consigues colocar por aí o teléfono, porque senón igual vas cansar a man e igual nos mareamos, a ver se consigues colocar por aí de A alguna ver, maneira. estou aquí, non é... Pero bueno, xusto quería preguntarche tamén Ah, como, pero así, non? como se vive dentro dun concello unha situación tan extremada e tan extraordinaria como esta. Pois, bueno, como dixen antes, complicada, era complicada para todos, e o que sí é que démonos conta, bueno, xa, nós xa o sabíamos, pero eu espero que outras administracións se den conta de que somos a administración máis cercana ao cidadán e, por tanto, en épocas de crise, unha crise como esta, non, diferente, unha crise onde, bueno, estaba restringida a mobilidade, a primeira administración a que chamaban, a primeira que se dirixía, fose cousa nosa ou non, era sempre o Concello. Como xa dixen antes, para preguntar todo tipo de dúbidas, non referentes ao Concello, sino ao propio estado de alarma, ao propio estado da interrupción de prazos, o sea, a todo, non? Bueno, incluso, pues, tivemos incluso que repartir mascarillas aos propios centros de saúde que dependen dos Sergas. Quero dicir, o propio Concello, non? Porque ao final o centro de saúde que está no teu Concello atende aos teus veciños e os médicos pues, tamén están ali atendendo no teu Concello. Entón, ao final, eres ti a administración máis cercana, eu creo que dou de manifesto a importancia que teñen os concellos, non? Que ás veces, bueno, como son administracións pequenas, pois, bueno, parece que ten máis importancia a Xunta, a Diputación, o Estado, pois non, eu creo que en esta crise demostrouse que os concellos son a administración máis eficaz para atender as demandas e as necesidades dos cidadáns. Ou tamén, como algún outro alcalde e alcaldesa da comarca, sentistes vos orfos de información directa sobre casos concretos para tomar medidas de prevención, ou considerades, como tamén outros rexedores, que xa eran obligatorias as medidas que tiñan que tomar cada concello? Home, nós, sobre todo, pero bueno, era unha cuestión máis parece ser, de dereito a protección da intimidade, non? O caso de cando tiñas un caso de infectado, ou sea, un caso de unha persoa enferma do COVID no teu concello, ti non sabías nada, sabíalo polos veciños. Cando a veces tiñas que adoptar medidas, pois desde darlle un contenedor, como facíamos nós, que dábamos un contenedor individual para que levasen para a súa casa ou metesen dentro e só o sacasen cando viña a recoller a basura, para que nadie tivese en contacto con ese contenedor. Non? Claro, pero non o sabíalo polos veciños. Entón, tiñas que chamar a esa persona e dicirlle, oye, mira, pues, temos isto e facemos isto, entón, colle o contenedor, deixamos aí, tirávalo para dentro, etc. Non? Entón, eu botei de menos eso, non? Botei en falta eso de que a propia pues, a administración sanitaria, eu xa non digo co alcalde, pois, se quere, co servicio social, bueno, con alguén, non? Pero que
que nos dixese que quenes daban positivo, que nos daban positivo, quenes estaban en aillamento, porque en definitiva estaban en aillamento, e quen tiña que facer cumprir ese aillamento era o Concello, quero dicir, a Policía Local, Concello, que non iba a facer cumplir, non iba a vir a Garda Civil, pois tiña bastante, non? E son moi poucos. Pero, bueno, xa non é só para eso, incluso é para chamarlle e darlle ánimos, porque, claro, as persoas estaban ailladas. Pois unha chamada, porque aquí coñecémonos todos, tomar unha chamada, ver o que necesitaban, se necesitaban algo. Bueno, pois eu botei de menos eso, non? Quizás, máis que o resto, que, bueno, o resto tiñamos bastante información, ainda que ao principio había confusión, pero, bueno, eu creo que ao final, bueno, nós creo que quizás non somos bons para planificar, digo, os españoles, pero si somos moi bons para improvisar. Entón, creo que ao final, pois, chamando a un lado, un concello, outro, e vendo que facían, chamas a Diputación, a outro lado, pois, ao final, ibas salindo e ibas facendo unhas interpretacións lóxicas das normas que sacaba o Estado. Pero sí que a veciñanza estaba un pouco despistada, non? A medida que iban pasando as fases e incluso durante o confinamento propio. Sí, porque, bueno, non era fácil de entender, quero dicir que, bueno, sabes a profusión que había de normas xurídicas, boletíns sábados, domingos, o sea, tiñas, perdón, bois, boletíns oficiais do Estado, sábados, domingos, entón, bueno, ainda para estar ao tanto de todas as normas, tiñas que estar bueno, moi pendiente, non? Entón, bueno, os veciños tiñan a veces, porque, bueno, oían unha cousa pola televisión, entón, claro, a televisión normalmente as estatais suelen falar para Madrid, non? Entón, claro, en Madrid non plantan patacas, entón, como dicían eles, claro, nós podemos aí plantar patacas, non podemos, claro. A ver, era cando estábamos en plena etapa de confinamento. Como dicía, mira, é que se non vas a plantar, despois non hai patacas. O sea, ten que ser agora, non pode esperar, non? Entón, decía, llame, con sentido, non te xuntes cos demás veciños, vai os da tua casa, plantades, vais para casa, non estedes aí, pues, bueno, falando despois e tal, pero sí que podedes, non? Entón, bueno, e o que sí tamén, bueno, falando desto, botei un pouco de menos é que as normas, tanto de confinamento como de estado de alarma, fanse para as cidades. E a única ventaxa que tiñamos no rural, que precisamente non estamos moi, non temos unha densidade de población moi alta, co cal non estamos apelotonados, non temos ningún problema normalmente en tropezarnos con ninguén, se non queres, que decir, podes cambiar de lado da estrada, da carretera sin problema ningún, podes ir a pasear ao monte e o único peligro é que, pois, non sei, que te perdas ou, non sei, que te atropelle un sabarín ou que te como o lobo, como lle digo de broma, non? Entón, claro, fixeron unhas normas para as cidades e aplicar esas normas no rural era un pouco absurdo, non? O sea, é como se a Guardia Civil pois se dedicara, non sei, a multar a un paisano porque está paseando pois por un lugar, quizás, donde viven 50 veciños. Hombre, é que non se vai encontrar con ningún veciño, non ten ningún problema, non? Entón, iso é o que botei de menos tamén, non? Que o Estado, cousa que fixeron agora, dicindo que as poboacións de menos de 5.000 habitantes, bien, home, pois eso había que facelo antes, non? Porque, bueno, igual evitaría moitos problemas, porque, bueno, nos lugares pequenos tamén hai xente maior que necesitaba pasear e podría facelo sin peligro de contagio e sin ningún tipo, sin poñer en risco pois, a nadie, non? Pero, bueno, é algo que bueno, non nos teñen en conta para nada e tampouco neste caso nos tiveron en conta para relaxar ou relativizar esas medidas. Pero crees entonces directamente que a centralización da toma de decisións en un estado de alarma deberíase estudiar e relaxar para certas comunidades? Sí, ou polo menos, é o que dixen antes, eu creo que ás veces, ou a veces, os concellos en situacións excepcionais, que esta é unha situación moi excepcional, somos os que estamos máis cerca. Así como cando a Xunta lle di ao Estado, oiga, mire, que nós xestionamos a sanidade e nós sabemos, e tal, oiga, pois mire, os concellos xestionamos o día a día e estamos a carón dos veciños. Entón, se hai que transmitir algo a eses veciños, as demais administracións non sirve. A única que sirve, digo no rural, non falo nunha cidade, no rural a única que sirve é o Concello. Porque a que van chamar é a quen lles fan caso e é a que teñen ao lado. Vamos. Indo un pouco un paso máis alante, falando xa un pouco de medidas económicas para que un concello pode tomar para paliar a crise, vos xa anunciastes eses 1.000 euros para autónomos, pequenas empresas. Por que tomades esta decisión e por que credes que outros concellos da
a volta non fan o mesmo, incluso houve rexedores e rexidoras que consideraron que esa medida apenas é un parche e non é suficiente e non vale. Hombre, a ver, cada un fai o que mas esa medida, bueno, por moitos motivos, quero decir, bueno, cada un respeto os motivos que ten cada un, non, para non tomalas, pero está claro que no noso caso, pois, bueno, tiñamos capacidade económica para facelo, e está claro que temos, supoño que a iso se referirían outros residores, non? Que temos, e vamos a ter seguramente, pois, o informes en contra, seguramente, tanto de Secretaría como de Intervención, bueno, que xa os temos moi a miúdo, non? Pero, bueno, eu creo que a política a veces é tomar decisións, inda que esas decisións, pois, digamos, teñan non, bueno, pois sean un risco a nivel, bueno, pois que non cumplan a norma ao 100%, non? Inda que evidentemente son legais, non? Pero están falando, por exemplo, en este caso seguramente os informes serán negativos por cuestións de competencias, non? Se o Concello é competente para tomar estas medidas de apoio aos autónomos ou non. Bueno, pois mire, é que eu non sei se somos competentes ou non somos competentes, pero sí é importante para eles, sí é importante para o noso tecido, neste caso, sobre todo falamos en un lugar do Concello, pero bueno, en dous, sobre todo en Baia de Zas, importante como a hostelería e o comercio, e queremos que sigan e permanezcan aí. E isto foi un golpe, está claro, non foron os sectores máis castigados e entendemos que sí é bo para eles. Bueno, de feito, pois, non hai máis que ver que nos están consultando a todas, bueno, moitos deles, vamos, para ver cando saen para poder pedir, etcétera, etcétera. Sairán en breve, entendo, Sí, proceso de esperemos que a semana que ven pois as podamos aprobar e publicar no boletín oficial da provincia. Que outras medidas tedes pensado facer? Bueno, nós xa tiñamos un plan de emprego de 80.000 euros, non? E, bueno, pois en este caso, pois agora vaise destinar, vaise, digamos, un plan de emprego para todo o ano, pero agora vaise intentar, pois, contratar, xa, bueno, de feito, xa se abriu o plazo para que se inscriban nesa bolsa de emprego e xa se vai a contratar, pois, o antes posible, unha vez que remate este prazo, que creo que remata a semana que ven, para poder xa empezar a contratar xente, non? Esa outra, digamos, outro chance, non? Son os autónomos e outro é a xente, axudar a xente, pois, que quedou na casa, pois que quedou en paro e axudarlle pois con contratos de traballo, bueno, para traballar para o propio Concello, que son contratos temporais, pero, bueno, pois esperamos na medida do posible, na medida das nosas capacidades, non? Porque a veces os concellos tamén se piden moito máis do que poden, quero dicir, temos a capacidade que temos as competencias que temos e a veces, como decía antes, temos que pelear incluso para exercer determinado tipo de competencias que non temos, pero que outras administracións, pois como non fan, pois a veces temos que suplir nós. Entón, eu, digamos que diría as medidas que adoptamos para os autónomos, as medidas que adoptamos tamén para a xente pois, que está no paro, como o fomento de emprego, como esta bolsa de emprego, e como outras, técnico de patrimonio, técnico de turismo, un auxiliar de contabilidade, bueno, varias ofertas de emprego que temos agora, que están xa os prazos abertos e que remataremos pois dentro de un mes. E despois, bueno, a cantidad de obras que temos, que se paralizaron todos os plazos, estamos falando pois casi 1 millón de euros en obras que sacaremos a licitación. Algúnas delas están licitadas, xa saíron e outras estarán a sair pois agora. Entendo que estas medidas non dependen dese remanente de tesourería do que sempre falas e desa lei Montoro que vos impide aos concellos pequenos utilizar todos eses cartos que tedes aí aforrados, que no caso de Zas é un dos concellos que máis ten aforrados nestes anos e que chega casi aos 5 millóns. Non, sí, isto de que che dixen agora non ten nada que ver co remanente de tesorería, excepto as axudas aos autónomos que calculamos en 150.000, 200.000 euros, a cantidade que ao final poda alcanzar esas axudas, aí sí intentaríamos utilizar os remanentes de tesorería, se nos deixan, claro, ou o superávit do presupuestario do ano anterior, que foi de casi 800.000 euros. E se non, pois teríamos que fazer unha modificación de crédito, non? Nos orzamentos que temos en vigor. Que pode facer, por exemplo, nese sentido, o representante do BNG, Néstor Rego, no Congreso dos Deputados, para que esta medida, que ademais é unha medida que non só
falas ti con respecto aos concellos pequenos galegos, escoitábamos por meses cando se fixo ese acordo para investir a Pedro Sánchez do PS da P9, da rede de ferrocarril. Este tema podría ser tamén unha contrapartida que pode facer Néstor Rego para que se libere esas restriccións da Lei Montoro. Home, como os concellos a veces se lles pide moito, o BNG, estando no Congreso dos Diputados con un diputado, casi se nos pide que gobernemos o Estado español, non? Entón, claro, temos un diputado e, evidentemente, ese diputado é moi importante porque fixo que se visibilizase Galicia, a pesar do que os diputados, que hai diputados do Partido Socialista e do Partido Popular e tamén de de Podemos, de Unidas Podemos, pois o que fixo que se visibilizase pois a Galicia foi este diputado do BNG, non Néstor Rego. Que está pedindo? Pois, bueno, xa o ven pedindo e vemos pedindo no Congreso, está pedindo tamén algo moi importante, que debería de pedir o señor Núñez Feijóo cando gobernaba o Partido Popular, pero, bueno, aí non o pide. E agora, pois, non sei se o pide, porque non se sabe, pero é a diferente financiación que temos os concellos galegos, que pagásenos ou dásenos menos por habitante que en relación aos que demais concellos españois. E, ademais, non se ten en conta a nosa dispersión tanto xeográfica como poboacional, o cal o coste dos nosos servicios son pois infinitamente superior ao que poden ser pois en unha cidade ou incluso en outras zonas do Estado español. Non? Eso veno pedindo o BNG desde fai moito tempo e eso faría que os concellos tivésemos unha financiación por parte do Estado moito máis xusta, o sea, non, xa non digo nin maior, nin non, vai a ser maior evidentemente, non, pero pedimos unha financiación xusta, non, que teña en conta as nosas peculiaridades e o envellecemento da poboación, que neste caso, nesta crise, e en todas as axudas que tivemos que dar, en todo o que tivo que facer o Concello, desde facer servicios de impresión hasta levar comidas ou alimentos aos veciños, etc., pois evidentemente ten un coste moito maior porque temos unha maior dispersión xeográfica. A nivel social, como viches a crise e como afronta o Concello tamén esa crise? Houve máis familias en estado de vulnerabilidade? Notastes un incremento? Credes que vai a suceder agora un incremento de familias máis necesitadas? Sí, bueno, a verdade é que houve un non moi significativo ao principio, non? No estado de alarma, agora tamén, pero creo que, digamos que o aumento máis significativo vai ser de agora en diante, quero dicir, pois cando se agoten eses ingresos que había extras, cando esa xente que están no paro, pois xa deixen de percibir o paro, inda que, bueno, agora, pois esperemos que esta medida que se acaba de aprobar, que é o salario mínimo e tal, vamos, non sei xa como lle chama, porque lle dan tantos nomes que non sei moi ben, pero, bueno, eu creo que todo o mundo sabe a que nos referimos, non? Pois espero que se podan mitigar, non? Que non haxa tantas familias en risco de exclusión, non? De todas formas, no rural temos tamén outra vantaxe, non? Que é o apoio da familia. Quero dicir, iso evita que a veces se caiga no risco extremo de exclusión social. Non? Podese caer pois, un certo nivel de baixada de ingresos, pero na exclusión é difícil. Quero dicir, é moi difícil que un concello rural se vexa xente, pois, como nas cidades, buscando nos contenedores dos supermercados. Non? É moi difícil. Non? Eu, desde logo por aquí non o vi, noso concello por descontado, pero tampouco nos concellos de ao lado ves eso, non nos concellos rurais. Bueno, porque nos conocemos todos, porque a familia é un colchón moi importante e porque, como dicía antes, somos os máis cercanos, tamén creo que os concellos, os alcaldes, pois eu creo que póñome na pía de calquera, non queres permitir para estas axudas de emerxencia que nadie, polo menos, teña que teña pues, que buscar ou rebuscar os contenedores de basura, que teña para comer e as súas necesidades básicas cobertas. Non podrá ter liquidez, non podrá ter outras cousas, pero si as súas necesidades mínimas e vitais cobertas. O servicio de axuda no fogar, non? Que é un servicio tan importante que asumen os concellos. Como está a día de hoxe ese servicio, SAF? Bueno, houve moitas baixas no servicio ao principio, porque, bueno, os usuarios, a xente, casi toda a xente maior, a xente con xente, a poboación de risco, entón,
bueno, moitos deles axudan no fogar, non é dependente, pero axudan no fogar, son persoas que están solas, que ou lle vai facer a comida, ou lle van a limpiar, entón, en primer caso, prescindiron dese servicio, porque, bueno, que era poboación de risco, e eu entendo, non? E é lógico, porque non queres que nadie entre na túa casa, porque o máis seguro era o estar aillado, non? Agora, pois, xa se foi recuperando, creo que agora xa estamos nas mesmas ratios, nas mesmas horas que prestamos que antes do estado de alarma, bueno, tamén funcionou moi ben, non tivemos problemas no sentido de que, claro, ao principio o medo que tiña, o medo máis grande que tiñamos era que algunha traballadora de axuda no fogar pois se vise contaminada non co virus. Entón, claro, iso que sería un problema porque estamos a falar de que van aos domicilios de persoas de moito risco. Non? Entón, bueno, tomaronse as medidas que había que tomar, todas as medidas de seguridade, de mascarillas, traxes, gel, e, bueno, pois non tivemos ningún caso dese tipo, quero dicir, ningún caso transmitido, vamos, a través desa cal de transmisión, e, bueno, eu xa digo, neste momento volvemos a estar nos mesmos ratios que antes, e, bueno, despois está o servicio de dependencia, que se ainda queda xunta, bueno, é outro servicio máis que nos teñen empaquetados, así se ha dito vulgarmente, aos concellos, e que estamos asumindo un coste, pois, casi o 40% dese servicio asumimos os concellos. Non? E, bueno, a Xunta, pois, supoño que agora, espero que espabile, bueno, como estamos antes de campaña electoral, supoño que sí, que espabile coas concesións das axudas a dependencia, no que respecta ao número de horas, porque, bueno, estamos falando de retrasos de un ano. Cantas familias poden depender a día de hoxe tanto do SAF como do Servicio de Dependencia? Pois esa é unha pregunta que tiñamos que... Aquí collesme, porque que traela, tiñasme que haber dito, porque, bueno, temos un número de horas moi grande, quero dicir, somos uns dos concellos no noso nivel de poboación, temos máis número de horas que outros concellos con moita máis poboación, do cal me enorgullezco, pero do cal tamén ten un coste bastante grande para o concello, non? Iso quere dicir, e teño que romper unha lanza, non? A favor dos servicios sociales do propio concello, tanto os traballadores que traballan no servicio, porque ao final é como falamos desta renta básica, non? Quen concede a dependencia é a Xunta, pero quen a tramita e fai todo é o Concello. Quen está co veciño e que lle di os papeles que hai que levar e que vai ao centro médico e vai pois mira Oportuno? que estánme mandando un WhatsApp unha traballadora dos servicios sociais, debe estar vendo, para decirme que temos 93 usuarios. Fíxate que son as cousas en directo, Sí, sí, non me dixo ainda o número de horas, pero igual mo vai dicindo, non? Entón, bueno, pois o que che iba dicindo, non? Bueno, que temos un número de usuarios e de horas moi importante e moito máis grande, porque o que che iba dicindo, quen tramita todo o expediente de dependencia é o Concello. Claro, se espabilan ou non espabilan, se aos traballadores sociales, educadora familiar, pois, digamos que, non digo facer ben o seu traballo, que todos o fan ben, pero, pois, digamos que lle facilitan ao usuario, pois, pedilo, non pedilo, están máis a carón del, pois, ao final dá un número de horas e un número de usuarios moito máis alto do que nos correspondería por poboación. Do cal estou moi orgulloso, a pesar de que gastamos máis, claro. A nivel cultural, que programa tendes? Xa tendes algo mirado para o curso que ven? Perspectivas de impulsar outra vez o traballo que estaba facendo? Manter un pouco ese nivel de actividades municipais ou aínda é moi cedo? Ainda moi cedo e quizás ese foi un dos sectores tamén máis tocados, non? Por o tema desta crise, non? Toda a programación cultural saíusenos, pois mira, o número de horas mensuais 3.244, o cal pois son un número de horas moi alto para un concello que ten 4.500 habitantes, non? Ti fíxate, casi nos dá unha hora por habitante. Ben, pois mañan terei que felicitar a educadora familiar, que é a que me mandou. Bueno, pois sí, foi unha das que máis sofriu porque toda a programación cultural se nos caíu e, bueno, sinto porque, ademais, detrás destas programacións culturais hai xente, non? Xente que está traballando, xente que, bueno, non son grandes pois,
os grandes magnates, non? Que viven, pois, bueno, viven do seu traballo, non? Pero, claro, se todos nos caíu a programación cultural como nos caíu a todos, pois eu creo que sí que están pasando moi mal, e a nosa intención claro, pero que agora temos un problema, porque nós non sabemos o que facer, quero dicir, agora estamos con un lío co tema das festas, quero dicir, a Xunta di, non, casa festas, sí, casa festas, pero que nas autoriza o Ayuntamiento, e quen dá a licencia o Ayuntamiento. E se hai algún problema, o señor Feijóo vai dicir, eu non fui, foi o Ayuntamiento. Entón, home, non, usted que ten unha administración máis grande, díganos que é o que queremos, que é o que temos que facer. Claro, non o digo porque estamos en pre-campaña, non? Pero, claro, e iso ademais foi despois dunha reunión co gremio de orquestas, claro, lle vai a decir, non? Agora que dalle, vendelle ou trasladalle a patata quente ao Concello, non? Entón, que pasa? Que nós, claro que queremos, evidentemente, pois que haxa festas, pero claro, tamén queremos que haxa unha seguridade sanitaria, non? Para que non volvamos ao mesmo de antes. Entón, que nos ten que dar as directrices, pois, xa que, bueno, que Sarrón, que son unha administración máis grande, etc., etc., e teño a competencia da sanidade pública galega, pois son eles. Entón, estamos á espera de que se nos aclare, non? Porque coas ratios que nos dan agora, ou, bueno, sí, vale, podemos facer festas, sí, pero que, todos sentados, ou, a ver como sentamos en unha, o sea, e na taberna da comisión que os separamos, 2 metros cada, o sea, non sabemos como temos que facer bueno, estamos un pouco perdidos nese sentido, non? Eu creo que, además, todos os concellos, tivemos outro día unha reunión tamén en Santa Coma por videoconferencia, bueno, Santa Coma non, cada un na súa concello, pero, bueno, cos concellos así máis cercanos, limítrofes a Santa Comba, e, bueno, tamén están outros da Costa da Morte, Vimianzo, Camariñas, para poñer en común o que sería temas de respiro, non, familiares, estes campamentos urbanos que facíamos para facer a conciliación, non, que facíamos estes anos. Entón, claro, tamén temos o mesmo problema, porque non se nos di claramente que é o que se pode facer e que é o que non se pode facer. E estamos falando de que a contratación a nós tamén nos leva, quero dicir, porque se nos impón, evidentemente, unha forma de contratar, que me parece moi ben por a lei de contratos, pero lévanos o seu tempo, non se contrata de un día para outro, o sea, de hoxe para mañá. Entón, tamén estábamos un pouco, e a verdade é que ali acordouse tamén, oye, pois pedirte a Xunta e dicir, que díganos usted que criterios vai establecer usted para o tema destes campamentos, porque que senón, pois non sabemos o que facer. No, é un tema interesantísimo da conciliación. Nas cidades grandes sí que están xa ofertando eses campamentos de verán fundamentais para as familias que teletraballan ou que volven ao seu posto de traballo. Aínda non sabedes entón como si van ser. Non sabemos porque, bueno, claro, as cidades é diferente, xa teñen máis competencias, sobre todo as grandes cidades, teñen unhas competencias xa que non teñen estes problemas bueno, e unha cousa que oferten, e outra non sei como van a levar a cabo, pero, bueno, tamén se ofertan moitas cousas, e depois saberemos como fan, quero dicir, supoño que tamén estarán esperando as directrices, vale, ti a falo ahora, das un tempo para que se anote, e depois saberemos como facemos, se son de grupos de 5, de 10 ou de 3, non? Entón, eso que estamos esperando, a ver bueno, se nos aclara, porque é importante, porque, mira, a propia Diputación suspendiu os seus campamentos de verán, etc., etc. Entón, bueno, pois a Diputación, que ten máis recursos que nós e todo, pois xa o suspendeu. Con respecto ás festas, volvendo ás festas, ti que crees? Carballeira de Baio, Santa de Muiño, San Roque, van ser igual posibles ou ti crees que... Bueno, a Carballeireza xa dixeron, bueno, os organizadores tamén en contacto co Concello, non? E de acordo co Concello, pois que a suspendían, non? Porque, bueno, é un recinto complicadísimo como para establecer ali distancias, etc., non? E ademais, bueno, que tampouco sabes como vai reaccionar a xente, quero dicir, a xente vai ir agora aos eventos ou vai ter medo bueno, e de momento vas a procurar, bueno, pois, pouquinho a pouco, a playa un día, outro día, pero non ir a eventos así multitudinarios, non? Entón, a Carballeira de Baio, xa nada, porque agora xa é xuño, non? Entón xa non a organizamos, vamos a publicaremoslo agora, sabes? Pois mira, esa primicia, non? Pero poñíamos agora xa nas redes, pois que o Concello non a vai a organizar, porque, bueno, entendemos que é moi complicado, tal como se dá esa festa tamén, xa estes últimos anos había moita xente, era moi difícil establecer distancias entre as mesas e dentro das mesmas mesas, pois, bueno, guardar as distancias, non? E ti non sabes se son da mesma familia, se non sei, bueno, non sei o sabemos, pero, bueno, a veces, pois, veñen de fora, etc. Claro, é un lugar público, agora,
agora é un lugar público, non? É a propiedade do Concello, antes non. Pois, se alguén vai ali e vai como pode ir hoxe, quero dicir, como pode ir hoxe a comer, evidentemente, pola súa conta de risco, e vai el, colocas unha mesa, e evidentemente, mentras a desmonte despois, se non a deixa ali, pois pode ir comer pois, con quen lle dé a gana, non? Pero, evidentemente, pois terá que guardar as mesmas distancias, as mesmas medidas, pois que gardas ti nunha terraza, etc, etc. Pero é baixo a súa responsabilidade, quero dicir, o Concello non vai a organizar a Carballeira de Baio. En canto ao resto, a Santa, etc., é que isto tamén ves que avanza de semana en semana vai cambiando, non? Entón, claro, nós non o sabemos. Pois, non sei, en xullo, 25 de xullo, bueno, neste caso a Santa que é o 26, non? Pois como vai a ser, non? Si ali, desde logo, espacio hai, non? Para que as mesas estén separadas, non? E, bueno, e esa é unha comisión privada, evidentemente, non? Que non depende do Concello. Pero espacio teño, non? Que vai a pasar en esas datas? Pois que xa está todo moito máis relaxado, quero dicir, e volvemos a esa nova normalidade e a xente pois, xa ten máis interiorizado e concienciado de que, bueno, pois vai ali, pero ten que estar separada, etc, etc. Bueno, pois posiblemente se poda facer. Pero, bueno, non sei, e tampouco, polo que sabemos, a propia comisión pois non o ten ainda moi claro, todo o mundo está esperando un pouco. As Torres do Allo van recobrando a vida, xa este domingo xa abriron as portas. Sí, sí, xa van recobrando o horario normal, onde temos coas medidas de seguridade, non temos as visitas teatralizadas, porque non sabemos aínda como vamos a facer, xe dicía antes tamén, como vamos a facer, en grupos de canto, como, etc. Non? E, bueno, pero de momento, para as visitas sí, non sabemos as visitas guiadas tamén, como vamos a facer, establecer, quero dicir, en grupos, como vamos a facer. Pero, bueno, ahora para as visitas individuales sí, porque, bueno, colocamos mamparas, pero que teñen geles na entrada, e, bueno, todas as medidas de seguridade que teñen que ter. Empezan os teatros pola comarca a volver con un aforo máximo de 50 personas e con todas esas medidas de protección. Por ahora en Zas non hai prevista ninguna. Non, estamos falando, claro, a nós colleunos o propio certame de teatro, o concurso aí no medio, quero dicir, xa estaba publicado cando se suspenderon todos os prazos, non? Entón, claro, xa se suspendeu todo e, bueno, os vídeos sí que os temos das compañías, non sei como vamos a facer, se xa dicirles que si os vídeos valen, volver a abrir unha nova convocatoria ou deixar esa xa pechada e chamar a esas compañías que xa nos enviaron os vídeos en ese tempo, non? Que estaba. Estas semanas estivemos comprobando aí a potencialidade do Instituto Maximino Romero de Lema, un centro super singular. Como pode axudar un concello para darlle vida e mantelo tan activo? Bueno, a verdade é que co Instituto, pois, desde que está, bueno, xa fai anos que está esta dirección, sempre tiveron, a pesar de que non depende tanto do Concello, porque é un centro que depende totalmente da Xunta, quero dicir, non é como os centros de primaria que nos limpiamos, que temos que fazer arranxos, encargamos de mantemento, o Instituto non depende para nada de nós. Esta dirección sempre tivo moi claro que non podía estar de espaldas ao Concello onde estaba radicado o Instituto, non? E, bueno, compartimos a mesma filosofía, non? Eu tamén son desa mesma opinión. E, en este caso, ademais, ao coincidir os dous, pois mira, desde sempre tivemos unha relación moi fluida, cada vez que organizan actividades, que ademais organizan moitas actividades culturais e moi variadas, hai que agradecerlo tamén a preocupación que teñen polo entorno sempre onde están, quero dicir, abren o instituto, o entorno onde están, porque ni siquiera vai, neste caso o instituto está vai no Concello de Zas, pero ni siquiera aí hai xente de outros concellos, de Cabana, de Lase, de Miñanzo, e abren a todos eses concellos, bueno, pois para nós, xa digo, desde sempre que teñen actividades, temos un diálogo, unha interlocución fluida, e co cal, pois, bueno, no que nos lle podemos axudar, pois sempre colaboramos coa súa programación e sempre estamos en contacto, non? Para calquer iniciativa que teñen, e teñen moitas, non? Para poder axudar Vai así teñen, vai así teñen. e colaborar con eles. Outro asunto, o proxecto Zas polo Miúdo, ademais, que nos encantaba, con Evaristo Domínguez e Xosé María Lema Suárez difundindo o patrimonio de cada parroquia pola rede, que nos compartíamos moitas veces, unha iniciativa casi única en Galicia, que creo que se vai editar en papel. Sí, Cando, estamos agora. cando vai Sí, sí. cando vai ser esa publicación?
Pois estamos ahora precisamente coa Diputación para facer a impresión, tamén paralizou todo isto, porque xa tiñan tamén antes de, e claro, paralizouse todo, porque incluso a imprenta traballou baixo mínimos da Diputación, porque claro, agora xa non éramos dos primeiros na imprenta, e agora, pois bueno, xa irán outros que tamén estaban de primeiros, non? Pero bueno, está ali todo xa e esperemos que xa a Diputación pronto o publique, non? Bueno, tamén, agora que antes que falábamos deso, está se me vindo á cabeza tamén o da Universidade Sénior, non? Que era outro proxecto que se nos quedou aí xusto tamén, que tuvemos que interrompilo, porque se desarrollaba en Baio, que era coa Universidade da Coruña, que Verdad. tamén tivo bastante éxito e ten tamén bastante éxito, digo, polo de abrirse, non? Precisamente era un tipo bueno, de conferencias, de cursos, que fixeron que a xente da nosa comarca de coñecese e recoñecese cousas que tiña ao lado, pois desde a Lagoa de Traba hasta pois, o Dolmen da Arca da Piosa, non? Pois os batáns do Mosquetín, que o vira, ou o Museo Man de Camelle, quero dicir, que fixeron excursións e explicaronlle, quero dicir, os profesores de Historia, etc., da Universidade da Coruña, o patrimonio que tiñamos aquí, non? E, bueno, veuse má cabeza agora polo que falábamos do Instituto de Abrirse, non? Tamén é outro proxecto pois, que temos agora tamén que falar coa Universidade da Coruña para ver como retomamos. Se intentará retomar para setembro, igual, Sí, cambiando. a ver, igual, claro, ahora no verano se deixa e en setembro pois, se retoma, non? Tengo conversas con eles. Tedes algunha idea, estivemos falando estas semanas tamén, además da comunidade educativa tamén ca comunidade cultural e asociativa de Baio, tedes algunha idea para paliar as dificultades que provoca a pandemia no asociacionismo? Como ves ti o estado de saúde do asociacionismo en Baio, que parece que últimamente é máis difícil atopar xente para remar, para colaborar nunha asociación, nun pobo como Baio, que asociacionismo e pobo son prácticamente sinónimos? Sí, bueno, é que, claro, Baio ten un problema, que ten moitas asociacións. Quero dicir, é un dos povos que máis asociacións ten, e dende sempre, non? Que máis movimento asociativo houve, non? Un problema, digo, que bendito problema, non? Como decía aquel que tiña 11 xogadores moi bons, non? Bendito problema. Neste caso, pois, bendito problema ter tantas asociacións. Eh, Claro, a baixada de poboación do rural notase en todo, tamén se nota no movimento asociativo. O que acabas de dicir ti é verdade, casi sempre agora son os mesmos. Antes había xente nova, moita xente nova, pois que se incorporaba e iba a xuntas directivas, de ser socios, pois, digamos que se implicaba en dirixir esas asociacións, non? Porque se había 100 rapaces novos, pois, home, pois 15, pois, digamos que tiñan interés en dirixir esas asociacións. Claro, pero agora hai 20 ou 25. Entón, xa é máis difícil por estadística que 10 ou 12 se interesen por eso, non? Entonces, notase a baixada de población é un problema gravísimo, non? Un problema gravísimo de rural, un problema gravísimo en Galicia, pero non se lle dá importancia e a xente non se dá conta de que nos está afectando no día a día. Precisamente, nese día a día, a xente di, non, agora hai menos xente nos bares, non, é que agora facemos unha actividade e hai moita menos xente, e agora, claro, é que hai menos xente. O sea, é que hai moita menos xente, non só en Baio neste caso, sino tamén nos arredores. Non? Entón, é difícil, porque ademais, como se dixen antes, en Baio moitas asociacións, e é difícil pois encontrar directivas para todas, porque implica un gran número de persoas, non? Porque non só é directiva, senón que pois, tes unha serie de colaboradores que te axudan. Pero, bueno, a verdade é que gozan de bastante boa saúde, ou, bueno, con máis ou menos dificultades para sair adiante, algunhas tardaron en encontrar directivas, pero, bueno, en este momento todas están aí, todas teñen directiva, e, bueno, xa digo, como en todos os lados, seguramente, cando vas a unha renovación da directiva terán problemas para encontrar directiva, bueno, de sempre, ao final, pois, como dicía, un vas a reunión ou a asamblea de asociación X, non, que igual me collen para a directiva. Entón, bueno, medio en broma, non? Dicía, medio en broma. Porque ao final, bueno, a xente tamén, antes de que desaparezca, pues, bueno, as asociacións cumplen unha labor moi importante e un papel moi importante, eu como alcalde, vamos, sempre, desde sempre, preferín que as asociacións, pues, sempre tes un interlocutor con quen non tes que ir un a un, sino que tes un interlocutor que che vai dicindo aquelas necesidades, as inquedanzas, e que se vai transmitindo tamén moitas veces pois, o que quere a xente e o que opina a xente. Non? E para min son moi importantes.
E mellorar as partidas das axudas ás asociacións ou algo que pode facer o Concello? Sempre se pode mellorar, o que pasa é que ao final os orzamentos son os que son, non? Pero bueno, nós tamén xa asumimos actividades que facían esas asociacións, non? Pois mira, o que acabamos de falar antes, por exemplo, a Carballeira de Baio, non? Pois desde fai uns anos fai no propio Concello, non? Antes facían unhas asociacións de Baio, non? Agora xa fai o propio Concello, e o Concello a veces axuda a todas as asociacións en, en moitas en moitas tarefas, en moitas cousas que non son monetariamente, o sea, que non é, digamos, en cartos, non é en efectivo, pero sí que implica un coste económico, quero dicir, prestando en traballadores, prestando no sentido de axudarlle a crear a infraestructura, axudarlle a ter, pois non sei, desde os membros de protección civil hasta a policía local, hasta preparar os escenarios, hasta crear toda a infraestructura necesaria para unha festa, cedemos as instalacións de forma gratuita, sin ningún coste, e sempre lle axudamos pois, na publicidade, o sea, temos convenios con elas tamén, e, bueno, e a veces non só nos convenios, sino cando teñen algún problema ou necesidade añadida a maiores, pois sempre temos pequenas partidas para darlles e para axudarlles. Non sempre facemos publicidade delas, eso é verdade, a veces temos ese problema que non publicitamos a posteriori, quero dicir, a mí non me gusta nin o goberno, que aí quizás o que sería ahora, e además, bueno, quizás que se entenda ben, non? O de salir na foto a todas horas, que os medios, lógicamente, cumplen unha labor moi importante e temos que dar a coñecer todo o que facemos, non? Pero, bueno, a veces quero dicir que ten que ser algo intermedio entre o que faz e entre tamén comunicar o que faz e non sea solo comunicar e non facer nada. Entendesme, non? Quero dicir que non só sea publicidade e que despois debaixo deso non haxa nada, non? Entón, é verdade que a veces podemos ter o defecto que nos preocupamos máis por facer que por publicitalo, non? Quero dicir, a veces facémolo e despois, bueno, pues, xa o publicitaremos e, bueno, e, claro, neste caso os medios, e no vosso caso o vosso medio, pois a inmediatez é o que prima, non? Entón, a veces, bueno, pasou a festa, pasou a romería. Dando un paso para diante, xa afrontando aí a recta final, falando de infraestructuras, un dos proxectos estrella que anunciabas aínda o xusto prácticamente hai un ano, Praza Nova de Baio, que tanto se fala. Como vai? Que supoño que tivo algún retraso xa, non sei se só por culpa do Covid xa había algún retraso, canto falta para que sexa unha realidade? Pois mira, vamos a ter un pleno extraordinario este xoves, na pasado mañá, que xa non sei onde andar a convocatoria, pero bueno, así xa adianto aquí tamén. Que este pleno estaba convocado xusto antes do estado de alarma, e colleu no susto o estado de alarma, quero dicir, convocouse un xoves, me parece, o pleno era para o martes, e colleu no seu fin de semana o estado de alarma. O cal houve que desconvocalo, e aí iba a aprobación do proxecto de ocupación da Praza de Baio. Claro, se nós houbéramos aprobado eso en ese momento, como era, como iba a ser, íbamos a mandar aos registros e seguir os demais trámites administrativos que necesitamos ahora para poder ocupar, o sea, entrar neses terrenos, non? Definitivamente non, efectivamente, non? Claro, agora vamos a aprobalo este xoves e temos que seguir toda esa serie de trámites administrativos que non podemos seguir por causa do COVID. Eso, claro, planteará un retraso, pois eso, de 2 meses, de 3 meses, non? Na ocupación. Na Diputación, que quen financia o Concello, pero a través de fondos da Diputación, non? Pois tamén non podemos contratar tamén, non? Pero o primer paso é a ocupación, non? Que se entenda ben, que era este, que vamos a dar agora. Despois, tamén fomos avanzando, que era o permiso de augas, que se si era paralelo ao propio proxecto, quero dicir, podes presentar un proxecto, a ocupación dos terrenos é importante ou fundamental para cando vayamos a facer a obra, tens que entrar, lógicamente, non? Pero antes temos a obra presupostada, tiñamos a obra xa en proxecto, con proxecto, pero necesitamos o permiso de Augas de Galicia. Tivemos que modificar o proxecto, vale? De acordo con Augas de Galicia, modificamos o proxecto. Ese proxecto temos que volver a aprobarlo en pleno e mandarlle a Diputación. Tamén se nos paralizou por causa do COVID. Por que non o fixemos antes? Porque estivemos esperando, faltaba un día para a exposición pública para que Augas hiciera o permiso. Tiña que estar era un mes, pero faltaba un día de exposición. E xusto nos colleu o estado de alarma por un día. O sea, interrompiuse o plazo estes 2 meses
estivo, digamos, non temos o permiso de Augas de Galicia por ese día e por este retraso, non? Que, a ver, o permiso non ten problema ningún, porque ahora o plazo xa se cumpliu, remitímolo a Augas de Galicia, que era exposición pública, non houve ninguna reclamación nin alegación, e Augas xa nos vai dar o permiso, vamos, digamos que é automático, non? Pero bueno, fixo que tivemos todos eses retrasos. Entón, sí, calculamos 3, 4 meses de retraso sobre o que tíamos previsto, que sería, pues calculábamos agosto, setembro, quizás ahora intentamos, pero bueno, xa son un pouco madeira, intentamos que nós podamos empezar a obra no mes de outubro, porque se non teríamos un problema. Esa obra está del lado do río Susto pegado ao río. Claro, si vas a excavar, facer cementación, etc. E claro, no inverno sería prácticamente imposible facer iso. Teríamos que empezar agora no mes de setembro, non? Entón andamos aí pillados, pero bueno, eu son optimista e creo que en setembro igual, setembro, outubro, podríamos empezar a obra. Servirá entón a Praza Nova para recuperar a feira que últimamente parece que vai de capa caída? Sí, bueno, a ver, sí, evidentemente é un recinto moi importante e non só para a feira, moi importante para Baio, para o Concello de Zas, pero vai de capa caída, a feira é igual que o mercadillo de agora, o sea, como son todos os mercadillos, quero dicir, como unha feira como a de Vimianzo, que é un mercadillo, quero dicir, como a de Cea, o sea, como as que temos, non? Antes eran feiras, agora son mercadillos, non? No 90% de roupa e no 10%, pois, bueno, pois de alimentación. A de Baio é verdade que foi famosa no seu momento, pois pola feira, por exemplo, das fabas, o sea, tiña produtos de alimentación, que eran eses pequenos agricultores que tiñan a súa horta e traían a feira a Baio as súas cousas, non? Desde ovos hasta tomates, hasta de todo, non? Nos vimos con isto que podíamos intentar que non se reduzca a feira só a un mercadillo. Intentamos recuperar outra vez todo o sector da alimentación, da horticultura, entón, aí sí que vamos a intentar, vamos a ter reunións con eles, intentar falar con asociacións que haxa para que veñan a feira a Baio, non? A feira a Baio, bueno, o mercadillo a Zas e o feirón tamén de Baio. Claro, que sería un acicate e un aliciente moi interesante e moi bo seguramente, non para calquera deles, pois a nova ubicación, non a nova plaza. Ainda que a Feira de Baio, onde está agora, sí que tampouco está mal, porque é unha estrada, xa sabes, pero cortase, co cal non ten ningún problema en canto a extensión ou longitud, si se podría ampliar, non? Pero, bueno, está claro que para nós sería moi importante, non para potenciar, eu diría para diversificar esa feira, non? E para darlle unha nova visión, non? Intentar atraer a eses sectores, alimentación, horticultura, todos eses que non están na feira agora e que bueno, están en outras feiras, como pode ser na de Paio Saco, pero aquí pola comarca non están moito, non? Están moi pouco. Bueno, hai uns cuantos, evidentemente, pero non moitos. Non? Intentar volver a traerlos. E o tanatorio municipal xa estará a punto de abrir? Sí, sí, tamén nos colleu polo medio, o sea, que foi todo, claro, aquí estabas acabando, estaba no mes de marzo, e cando estabas todo con ben, despois dos orzamentos, e tamén tiñamos encargado o mobiliario, e claro, as fábricas pararon, co cal, agora estános chegando, e teremos seguramente a semana que ven todo o mobiliario, tiñamos tamén xa a petición de conexión eléctrica, que tamén se paralizou, porque había que facer unhas pequenas obras que agora tamén fixo xa a empresa, porque claro, hai que entender que paralizou para todos, quero dicir, a empresa tamén quería que lla fixera, pero, bueno, pues nadie che viña a facer, as empresas estaban todas en stand-by, estaban como estaban, non? Entón, paralizou, non? Pero, bueno, tamén calculo, pois, que dentro dun mes, pois, tamén xa podamos tamén. E para rematar, servirá esta pandemia polo menos para mellorar un pouco a relación coa oposición? Bueno, non sei, a verdade é que cando, a ver, unha oposición, para min, vamos, o único que ten que ser é leal, non? Leal e honesta co goberno, quero dicir, ten que facer a súa labor, evidentemente, para iso está, que é de crítica ao goberno, porque senón, pois, ou bueno, como me dicían a min cando estaba na oposición, para que estar, non? Entón, sí que ten que ser unha labor de crítica ao goberno, pero entendo que tamén que ten que ter lealtade co goberno. A lealtade co goberno significa que cando o goberno ou cando son decisións que xa están máis alá dun partido ou outro, o que non pode ser intentar aproveitar, pois o que falábamos antes, se hai un informe en contra ou non o hai, para, sabendo ti que ademais que é unha
infraestructura, digo, de infraestructura como pode ser calquera outra cousa, non? Unha medida importante para o Concello, pois basarte en eso, escudarte en eso para poñer trabas, para intentar poñer denuncias, o sea, para intentar obstaculizar a labor de goberno. Eu creo que a oposición que ten que estar para o que dicen, controlar o goberno e, en certa medida, espabilar o goberno para que non se durma o goberno, para dar ideas ao propio goberno, pero non para obstaculizar ese goberno. Non? Bueno, vémoslo tamén a outros niveles, non só no noso caso, no noso caso 8 de 11 é máis difícil, poden obstaculizar na medida que poden, a veces, como xa sabemos, non indo aos tribunais, pero non poden facer outra cousa. Entón, que relación? Pois mira, a relación desde o momento en que se traspasa unha liña pois vermella, a oposición traspasa unha liña vermella e intenta, pois, bueno, xa non máis alá da política, intenta a nivel personal, pois, encausarte, neste caso, ou afectarche a túa, incluso ao teu medio de vida, que ao final é un funcionario, a miña profesión, por algo que todos sabíamos, como ao final foi, que está todo perfectamente e absolto, tanto na audiencia provincial como o primeiro no xulgado de Corcubión. Pois eso non se perdona porque a persoa que fixo eso está aí mesmo, por moito que agora diga unha cousa, todos nos coñecemos, entón, polo que a mí respecta, evidentemente, tens que ter relación coa oposición porque nós somos respetuosos con todos os dereitos e deberes que teñen todos os veciños e canto máis, evidentemente, os concelleiros, porque representan a unha parte deses veciños. Pero máis alá deso, evidentemente, nin temos obligación, nin temos por qué ter ningún tipo de relación. Pois moitas gracias, Lolo Muiño, alcalde de Zas. Pois nada, un placer como vos e, bueno, isto pensei que iba a ser un pouco máis estresante verme aí na pantalla, pero moi relaxado e moi encantado de estar con vos. Moitas gracias. Un saúdo. A ti, un placer. Chao.